fariña de castaña. Deshidratamos con leña morta, o sea, con aire caliente generado con caqueima de leña morta. E logo pélase, tanto a pel exterior como a pel interior. A interior dá moitísimo traballo quitar esa pel e logo mólese nun muiño de pedra. Galletas coa bella receita dos mariñeiros para conservar o pan nas travesías oceánicas. Farinha ecolóxica, aceite ecolóxico, auga, un puño de sal e xa está, un produto natural, o sea, un produto ecolóxico. Unha festa para o Padal na feira Ágora Verde na Praza Mayor de Lugo. Facemos a sidra como se fixo sempre, de unha forma natural, unha forma ensebre, recollemos a man, son producións pequenas, de variedades autóctonas. Traballamos moito con unha variedade exclusiva do noso valle, a rabiosa de Callobre. Toda fin de semana por diante para probar, coñecer e mercar alimentos ecolóxicos. Compramos sidra, unha sidra aí gallega que parece ser que la hacen en la estrada, que parece que tiene moi buena pinta, e lo comprando galletas, yo lo que comprar produtos ecológicos para mantenerse bien, ¿no? Digo yo. Nada, es así, ¿no? Normalmente non compro cosas ecológicas porque son un pouco máis caras. Intento comprar cosas lo máis naturales posibles, pero bueno, aprovechando os stands estos, pues intentaremos cambiar un pouco de hábitos. Lugo é a primeira das feiras que organiza este ano o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica. Se trata de eso, de poñer en valor todo o relacionado coa agricultura ecolóxica, un sector importante no Concello de Lugo tamén, porque ten moita zona rural, son 54 parroquias, en 317 kilómetros cuadrados, evidentemente pode ser un pilar fundamental tamén para o desenrolo da parte agrogandeira. A cita coden unha vintena de productores de toda Galicia. Cada productor que este inscrito no Concello Regulador, hoxe máis de 800 xa en Galicia, van a recibir polo menos unha visita ao ano para controlar todos os seus medios de producción, que isto é o que garante pois que neste tipo de producción pois non poida dar lugar a que se cometa fraude. As seguintes feiras na provincia serán a mediados de agosto en Monforte e na primeira fin de semana de outono en Lourenza, coincidindo coa Festa da Fava. Dende sempre a Deputación leva fomentando, leva promovendo e ten clarísimo que a producción ecolóxica é a forma de poñer en valor os nosos recursos como provincia rural, como provincia cunha chea de valores medioambientales que é a forma de poñela en valor, non? De producir unha economía sostible. Durante o sábado e o domingo, ademais, haberá demostracións culinarias, degustacións e debates sobre agricultura ecolóxica. Somos a Asociación de Productores Ecolóxicos de Galiza, que nos dedicamos a facer unha labor de divulgar a agricultura ecolóxica, dar a coñecer este mundo e axudar a xente que está entrando no da agricultura ecolóxica. Principalmente somos productores de horta. Queremos abrir a productores apícolas, o sea, apicultura, e máis que, oye, pues que haxa algún gandeiro que se sume a nós, pero bueno, en principio somos productores de horta, horta en fresco, de temporada, sempre. Xogos e material didáctico para que os nenos tamén se acheguen á producción ecolóxica.